Porque hoxe viñeron os Reis Magos aos Bergantiños, pero trouxeron carbón para todos os nenos e nenas. Como todos saben, levamos máis dun mes pedíndolle á Consellería de Educación que nos escoite, que senta a falar con nós e coa dirección do centro. Comezamos o día 8 de novembro, cando enviamos o noso primeiro escrito ao inspector de Educación, o señor Trigás, e non foi ata hoxe, casualmente, día da nosa intervención no pleno, cando recibimos resposta. Unha resposta que nos decepcionou, tanto ou máis que saber que o inspector estivo esta mañá no noso colexio pero nos avisou para falar en persoa. E non sería por falta de pedirlle reunións. Supoñemos que non nos quixo ver porque te caería a cara de vergonza se tivese que dicirnos en persona o que nos dixo por escrito. E ollo, porque estamos personalizando no señor Trigás, pero ele non é máis que un funcionario que fai o que lle manda dende a Consellería de Educación da Xunta de Galicia. Así que moitas gracias, señor conselleiro Román Rodríguez e señor presidente Alfonso Rueda. Moitas gracias nos seus desprecios aos nosos fillos e fillas. O 8 de novembro comenzamos a nosa protesta para denunciar que os nenos e nenas con necesidade de apoio educativo estaban sin atender. Nun colexio con 575 alumnos, 20 estaban identificados con necesidades especiais educativas e os 180 con necesidades específicas de apoio educativo. 50 pendentes de avaliación pola orientadora. A día de hoxe, as cousas cambiaron, como nos dixo o señor Rubén Lorenzo na reunión que tivemos o luns. Pero cando se fan os deberes, hai que facelos ben, porque para facer unha atrapallada é mellor non facer nada. É certo que nesta semana se avaliaron xa 20 alumnos e alumnas. Resultado, todos presentan necesidades, posiblemente, a falta de confirmación médica, 2 necesidades educativas especiales e 18 necesidades específicas de apoio. Por estes 20 que se avaliaron, entraron outros 20 na lista de espera de avaliación. Entón, 50 menos 20 igual a 30, e 30 máis 20 igual a 50. Sabemos restar, pero tamén sabemos sumar. Pero, sobre todo, sabemos que non son números, non son cabezas, son nenos e nenas con distintos nombres e apellidos, con distintas necesidades, pero cos mesmos dereitos. E como sumar sabemos a voltará en que agora estamos peor que hai unhas semanas. Temos 22 nenos con necesidades especiales educativas e 198 NE-AE. E seguimos con 50 pendentes. Pero permítame que lles traduzca estas definicións. Un alumno con necesidades educativas especiais é aquel que afronta barreiras que limitan o seu acceso, presencia, participación ou aprendizaxe, derivadas de discapacidade ou de trastornos graves de conduta, da comunicación e da linguaxe. Por lei, deberían estar atendidos polos especialistas de pedagogía, terapéutica e de audición e linguaxe. Correcto. No noso centro hai 22 alumnos e alumnas nesta situación están atendidos, iso sí, con menos horas de atención que o curso pasado. A outra categoría son os alumnos con necesidades específicas de apoio educativo, os NE-AE. Falamos de nenos e nenas con trastorno de déficit de atención, trastorno do espectro autista, trastornos de aprendizaxe, da comunicación e da linguaxe. Falamos de alumnado de incorporación tardía ao noso sistema educativo que descoñece o idioma. Falamos de nenos que poderían ter un futuro prometedor, pero por falta de apoio poden acabar en fracaso escolar. 198 nenos e nenas nesta situación hai hoxe no Bergantiños. E recordemos que temos 50 esperando a ser avaliados, co cal pasaremos seguro dos 200. E aquí radica o problema. O sistema di que o apoio a estes nenos deben prestarlo mestres con disponibilidade horaria. E mira por onde. Os mestres teñen o seu horario cuberto, non teñen máis horas. Que pasa, entón? Pois que nunha mesma aula podemos ter, por exemplo, 23 alumnos, un deles con un grado de discapacidade, 4 con déficit de atención e hiperactividade, un con altas capacidades e un que non fala nin entende gallego nin castellano. E todo iso atendido por un único docente. Por moi bo que sexa, é imposible, humanamente imposible atender a todos como merecen e teñen dereito. E non se confundan, porque o problema non é só para os nenos con necesidade de apoio educativo, é para todos. Porque os que van ben teñen que ir solos, claro, hasta que empecen a patinar e aí xa temos outro problema. A Consellería responde hoxe a estas demandas e dinos que temos 4 mestres máis do que nos correspondería por catálogo.
Pero o problema é que ese catálogo fala de números de alumnos e non das súas particularidades. E o catálogo aplica os mesmos baremos para un centro con un 10% de alumnos con necesidades de apoio educativo que para outro con un 35%, como é o noso caso. Volvemos ao mesmo, non son números, son persoas. Dinos tamén que aínda temos máis, porque temos un profesor e medio de religión por riba do catálogo. Adiós, gracias. Está ben ter un orientador e un e medio de religión. As prioridades están bastante claras. Respecto ás valoracións pendentes, di a resposta que nos chegou hoxe, que é normal ter moitas en outubro, porque a maioría se solicitan en setembro. Igual, perdón polo atrevemento, se nos conceden un segundo orientador, como pedimos nun centro das nosas características, non habería tantas pendentes. Só é unha idea, pero tanto dá, non? Que presa corre valoralos se da valoración vai resultar que necesitan apoio educativo, pero non hai quen lle o dea. O señor Trigás e o señor conselleiro olvidáronse de contestar porque non nos concederon o programa Proa Más, cando cumplimos os requisitos, porque non temos un grupo de adquisición de linguas dotado de profesorado cando temos hoxe 11 alumnos estranxeiros sin competencias nos nosos idiomas oficiais e, sobre todo, quen vai dar apoio educativo aos 198 nenos e nenas que teñen un papel que certifica que o precisan, se non hai profesorado con horas libres? Sentimos que se están rindo de nós e esperando a que nos cansemos, pero van por mal camiño. Que farían vostedes como pais e nais se a mestra lle di que o seu fillo está descolgado na clase e que precisaría apoio educativo, pero non o ten por falta de profesorado? Que farían vostedes como mestras se tivesen que escoller a un neno, a que neno priorizan nas valoracións da orientadora porque non dá para atender a todos? Pois probablemente o que estamos facendo nós, pedir o que nos corresponde por xustiza, porque a lei di que todos temos dereito a unha educación pública de calidade, inclusiva e que garantiza a igualdade de oportunidades para todos. Pero a realidade está moi lonxe do que di a lei, alo menos na nosa escola. Na nosa escola pública, na que se choran os cartos para reforzar o persoal mentre se subvenciona a privada. Estamos indignados, enfadados e dolidos coa xunta. Sabemos que se houbera opcións á volta da esquina xa teríamos prometida ata piscina climatizada no centro, pero non é así e tampouco queremos iso, queremos feitos, queremos os nosos dereitos. E quen pense que daqui ás próximas eleccións a xente xa olvidará isto pode estar equivocado, porque os pais podemos olvidar e mesmo perdoar os desprecios que nos fan a nós, pero non os que lle fan aos nosos fillos e fillas. Señor alcalde, señores concelleiros e concelleiras, esperamos que apoien esta moción porque é de xustiza. Precisamos un segundo orientador, máis profesorado para poder dar apoio educativo aos nenos e nenas que o necesitan. A inclusión no programa Proa Más é un grupo de adquisición de linguas dotado de profesorado, porque o que temos está afogado, canso e preocupado polos nosos fillos. Queremos dirixirnos directamente aos concelleiros do Partido Popular. Somos do Colexio Bergantiños, non do Fogar, tal e como publicaron nas súas redes sociais despois do encontro do luns, e non pedimos un ordenador. Aclarado isto, teñen que saber que os datos son os que son, e falamos dos nosos fillos e fillas, non de números. A realidade é a que lle acabamos de resumir e ben osada na Xunta por motivo que intenten confundirnos na súa resposta. Agora só teñen dúas opcións: votar a favor dos seus veciños e remar con nós para que a Consellería nos atenda de verdade, ou votar a favor do seu partido. Vostedes verán a quen se debe, pero as familias do Bergantiños han de ter memoria cando chegue o momento de que sexan vostedes os que teñen que pasar o exame. Polo de agora, os deberes non os fixeron moi ben. Non nos queda máis que agradecerles que nos escoiten, pedirle que nos apoien e que sigan con nós hasta o final, porque teñan claro que non imos a parar. Loitamos polo ben dos nosos fillos e fillas. Ante iso, ningún pai se detén. Moitas gracias.